Problemas de accesibilidade e de aparcamento, ou mesmo a falla de espazo. Estas son só algunhas das carencias que presenta o actual centro de saúde sonense. Conscientes de que investir na reforma dunhas instalacións deficitarias é un erro, dende o Executivo están a dar os primeiros pasos coa Consellería de Sanidade para tratar de chegar a un acordo que permita a construción dun novo dispensario. O centro de saúde de Portosón está nunha zona moi mala. A accesibilidade fatal, está super abatido polos ventos do sur, está aí na Sagrada, invertir diñeiro nunha cousa que ao cabo do tempo vas ter que cambiala, pois é absurdo, non? Entonces, incluso estuvemos estudiando da forma de melloralo, de forma accesible, e non hai maneira, non? Nos plans do goberno local estaría a poder emprazar o novo edificio nunha parcela de titularidade municipal, situada no lugar de Xío. O Concello deberá realizar un informe urbanístico, adecuar a parcela e posteriormente cederlle á Consellería de Sanidade para poder construir ali o novo ambulatorio. O que lle planteamos ao Conselleiro de Sanidade é cambiar o sitio. Nos poñerlle unha parcela que temos ali moi cerquiña, onde está pero na zona de Xío, ao lado da cartera general, temos unha parcela, poñella o suelo, pasarlo á propia Consellería para que a Consellería faga o centro de saúde. A verdade que estamos moi contentos porque, bueno, pois xa van a empezar a estudiar pois máis ou menos as dimensións que facería falta para este centro de saúde. Nós vamos a facer os trámites o máis rápido posible para poñer o terreno a disposición deles e, bueno, pois vamos a cambiar e ao mesmo tempo tamén recuperaremos aquela contorna.